Esta charla é un pouco... Na FOS dei dúas charlas sobre este proxecto, e o que fixen foi en TechFest dei unha na que reunín as dúas, e aquí vou resumir un pouco o que dixen no TechFest, porque é un pouco esa... eu creo máis coherente que dar solo a metade do proxecto, queda un pouco raro. O primeiro de nada é que eu cando mandara eu isto a FOSDEM non sabía que o que iba a pasar é que a nivel xeopolítico íbamos a estar nun nivel no que falar de vehículos eléctricos podía ser problemático para según que parte do espectro político, non? Entón, primeiro de nada, disculpas por isto, eu era algo que non anticipei cando fixen esta decisión de compra. Logo, quen son eu? Entre outras cousas, quizáis o máis interesante agora no momento actual é que dende GEPUL estamos organizando a Atlántica Conf 2025, que é unha conferencia que vai a ser dentro de uns meses e que aínda está o Call for Papers aberto. Entón, se algunha destas charlas que vistes hoxe ou algo vos inspira a enviar algo, pois tedes aínda a opción. Ahora, claro, isto que vos vou contar fixeno como un side project, non ten nada que ver con ningún traballo que fixera a nivel profesional, entón é un pouco tamén do que quero falar. No primeiro é que reglas seguimos a hora de facer un side project. Entón, podemos ver, vou a dar ahora unha serie de ideas de que ao mellor isto sería algo que puderamos facer, como por exemplo, pois que o primeiro 80% é o máis fácil de facer, empezar aí a cañón con algo, hasta que despois, hai que pulir certas cousas finais. Seguramente nos demos un primeiro atraco inicial por esta mesma razón, non? Porque o primeiro é como fácil, veña, que que funcione e despois seguir iterando. Probar tecnoloxía nova onde sexa posible tamén para estar aí interesado sobre as cousas que vamos facendo e tal. Se algo te lastra, sempre podes tirar e volver a facelo. Levar a produción o antes posible para, a produción, o que sexa que queiras facer e tal, para que, para poder seguir probando e tal, e usar cousas que xa teñas. Usar sobre todo, se isto vai usar hardware ou algunha historia, pois intentar non ter que mercar nada tamén para que económicamente xa veña mellor, ao final é un side project. Creo que non, que estas non son as reglas ideais. Eu creo que este é un marco sobre o que poder pensar e tal, pero que despois hai un... Daqui eu chego a outra conclusión. Vamos a ir agora nun viaxe a outro sitio e volvemos a isto dentro dun rato. Entón, por que fixen eu isto? Principalmente porque teño un vehículo eléctrico antes de que todo isto fora... Foi unha decisión que tomei. Meus pais viven miña avoa nunha aldea de Lugo onde hai moi pouca potencia, é unha casa bella e ten contratados 2,2 kilovatios, que é moi pouquiño, estos son 10 amperios. Entón, claro, para poder facer calquera cousa que requira corriente, pois podes poñer o lavavaixelas, pero non a lavadora á vez, moito menos a lavadora que ten rodas, non? Entón, non podo cargar cando os visito, e se o fago ten que ser só pola noite e moi lentamente para asegurarnos de que non se van a ir os plomos e que vai a seguir funcionando a nevera e este tipo de cousas. Co cal, pois, non é moito plan. Existen cargadores que se chaman autobalanceantes, que o que fan é medir canto é o que se está consumindo na vivenda e decirlle ao coche que por favor cargue menos de iso para que nunca chegue ao tope de potencia. O problema destes aparatos é que normalmente requiren cableado físico, o cal é unha putada, porque dende a casa ata onde está o coche hai 50 metros de finca que está chea de pedras, eso é que parece moi bonito, cabalo é unha putada, entón, tendo que xa hai electricidade do outro lado, pois ter que pasar un cable máis, un cable de 0,5 para isto, pois é un pouco un rollo. E aparte que son solucións moi caras. Estamos falando de agora mesmo, para poder mercalo, serían alrededor de entre 500 e 650 euros o máis barato. Entón, primeiro, esa é unha das razóns polas que non vale, non? Parte de ter elexido un vehículo eléctrico era polo coste total ao final da súa vida útil en euros por kilómetro. Entón, como os vehículos é unha cousa que se deprecian, o interesante é non gastar neles máis do mínimo, non? Máis do que... Entón, estos son as razóns. A cuestión é, os cargadores con balanceos son caros? Deberían ser caros? É realmente tan problemático? Eso é o que eu creo que non é tan necesario. Estos son as métricas do meu ano pasado, de canto me costou a min cargar por aí adiante. Entón, se eu na casa teño un coste de kilovatio 0,18, pero por aí adiante me costou de media 0,34, como moito, aforro 3,84 € por visita. Isto quere decir que se os vexo, canto estou contando aquí, se os vexo un fin de semana cada 2,
como moito aforro 80 euros ao ano. Entón, xa, a nivel económico non ten sentido que me coste máis de, pois, non sei, de 2 anos de aforro porque non o vou amortizar. Por que son tan caros? Non? Ao final, a razón é que moitos destes dispositivos ti desmontalos e o que teñen dentro son cousas como unha Raspberry Pi ou hardware semellante para xestionar a comunicación co vehículo. E isto realmente é algo que pode non ser necesario. Vamos a ver agora un pouco por qué. Entón, a ver se podemos facer máis con menos. Que, por suposto, claro, ao final todos temos proxectos por aí, a liña que separa un side project de déficit de atención é moi pequeniño, se tes máis. Que fixen con isto? Bueno, primeiro ver que hai, ver que estándares hai, ver como se comunica o vehículo e o cargador, ver que proxectos open source implementan algo disto, desarrollar o que falta. Os obxectivos, xa vos contei, que os electrodomésticos sigan funcionando, que non se vaya a nevera, que non se vayan os plomos, e que valga para algo, ao final maximizar os amperios de carga dentro do posible. Entón, que fixen para isto? O primeiro foi comprar o cargador máis barato que atopei, porque me iba a facer falta algo de hardware, por lo menos para ter enchufe, manguera e o mínimo, non? O segundo paso é desmontalo. Porque, claro, que o interesante é ver como funciona e que realmente, hai que fiarse o xusto das cousas baratas, non? Entón, comprobar polo menos que o diámetro dos cables é o suficiente como para que pasen 10 amperios por aí e que isto non vai a reventar. O paso 3 é determinar como demonios carga isto, como funciona. Aí hai un chip que ao final é semellante a un ESP32, este tipo de hardware, é un hardware para dispositivos embarcados que o que fai é xestionar a comunicación co vehículo. Este en concreto pois, é un Gigadevice GB32F que non sei como se programa, pero por eso me interesaba intentar saltarlo, seguramente. Paso 4 sería pois, que funcionaría. ¿No? Vale, ahora como pasa isto? Pequena side quest. Hai dúas maneiras de señalizar entre o vehículo e o cargador como se carga un coche. Está a fácil e a difícil. A fácil é fácil porque isto é moi sinxelo de facer a nivel eléctrico. É unha señal que require, non recordo agora mesmo o número, pero unhas cantas resistencias e unhas cantos condensadores. É un timer, nada máis. Podes implementar en menos de 5 euros coste para alguén que non teña acceso a escala industrial, non? Está basado en modulación de pulsos e non lle dice nada ao coche máis que 4 cousas a nivel analóxico, bueno, a nivel digital. Despois está o outro estándar que o que fai é falar co coche moito máis chati. O que fai é identifícanse os dous, din quen son, cal é a potencia máxima de carga, cal é a marca, o modelo, non sei que, un montón de historias, falan por XML. Entón, o que ten é que a implementación que use isto ten que falar XML e ten que falar Ethernet sobre ese XML, sobre cable. Básicamente é un cable, é este mismo cable. O que se comunica co coche son os cables de corriente, que aquí o que fai o cargador estos son dous relés, que o que fan é cortar a corrente de normal para que cando ti estás manipulando o cable non teñas corrente viva aquí, hasta que este conectado e entón este cable é o que señala co vehículo se está preparado para cargar ou non. E cando está, entón pecha os relés. E así carga. Podería coller e saltarme todo isto se o que fago é quitar este cable de aquí, poñelo na miña propia controladora, que, por certo, xa este cargador en concreto xa trae uns pins dos que podo sacar voltaxe e terra, co cal non necesito nada para facela funcionar, e dai podería directamente engañar ao cargador dicindolle que o coche está enganchado e ao coche dicindolle que son o cargador. Entón, claro, que pasa? Que calquera destas dúas maneiras requíreme ou ben programar este novo hardware para poder facer a comunicación co vehículo ou implementalo xa a nivel implementar o outro, a versión complicada. O problema que ten esta versión é que non podo cargar menos de 6 amperios, porque isto é o mínimo que define a forma fácil. E se eu teño como máximo 10, iso quere decir que durante a maior parte do tempo non vou poder cargar en absoluto o vehículo, porque se está, eu que sei, calquera cousa, non? A lavadora encendida, aunque este consumindo só 5 amperios, se só me quedan 4, pois, voulle dicir 0.
Entón estou desaproveitando moito tempo no que podería estar cargando. Pero o outro é moito máis caro de implementar porque tería que ter un modem que fale co vehículo e tería que ter algo que lea XML e que escriba XML sobre o cable. Entón, problemático. Que fixen? En lugar de usar estas dúas vías, como moitos destos vehículos o que teñen é un API, que é o que usa a aplicación para que... O sea, se tú dentro dunha aplicación podes elegir a que amperios carga, quere decir que hai un API en algún sitio na que lle podes decir a que amperios carga. Porque, e isto xa é un tema máis de coñecemento xeral, levo falando todo o tempo de cargadores, pero os cargadores non cargan. O sea, un cargador de vehículo eléctrico é un enchufe. O sea, o que visteis aí antes é un enchufe con 2 relés e xa está. O que ten é simplemente estes 2 toroides que ten aquí, son 2 transformadores para que este para medir que non está saindo derivación por terra, isto ten que marcar 0 amperios sempre, e este o que marca é canta é a intensidade que está saindo, e isto só o ten porque ten unha pantalla que cho di, pero isto quitaslo, e sigue funcionando igual, e basicamente son 2 relés. Entón, o cargador está dentro do coche. Se o cargador está dentro do coche, eu podo dicir carga máis, carga menos, según lle sexa necesario. Outra cousa son os cargadores de corrente continua, que eso sí que se conectan directamente á batería. Pero non vamos a traballar niso, que soe máis... aí sí que podemos perder as mans. Entón, bueno, o que fixen foi, aquí divide venceras, no? Por un lado, tiña que facer un batímetro inalámbrico para non ter que pasar un cable dun lado a outro, e despois, por outro lado, algo que lle diga ao coche cantos amperios medir. Aquí para o batímetro usei un SP32 porque é moi barato, e un transformador que é basicamente un núcleo de ferrita con un par de espiras por outro lado. E unha fonte de alimentación para poder enganchar isto no cuadro eléctrico. Mais despois algo que fale co cargador a bordo do coche, que aquí vos contar por onde pasei. O batímetro fixeno con, bueno, implementeino con SPRSIDF, que é unha librería para Rust, para programar o SP32. Por que? Porque con estes 2 comandos, como dixo antes Xavier, non? Pois funciona todo. O sea, non necesitas andar con toda a historia de como compilar cos makefiles, non vou repetir o mesmo que xa dixo, pero basicamente, a experiencia de desenvolvemento é ideal. Partindo de SP, hai dúas librerías, unha que se chama SPRS e outra que se chama SPRSIDF. Esta implementa todo Rust. Entón, os binarios son máis grandes, tardase máis en flashear no microprocesador, pero é moito máis sinxelo de traballar con ela porque tes acceso a toda a API de Rust. E como xa sabía Rust, empecé por aí porque era o que me iba a levar a maior estado de completitude antes. Empecé pouco a pouco e despois fui engadindo cousas. Por exemplo, un modo de punto de acceso para poder configurar o cacharro por si se iba a wifi, poder conectarlo noutro lugar e demais. Incluso despois lle puxen hasta unha pantalla no bus SPI que ten o SP para non ter que telo enganchado ao ordenador ver se funcionaba e tal. Bueno, este é un pouco o proceso polo que saín, que non sei, bueno, se vos interesa, pues fun pouco a pouco programando cada unha das partes ata que ao final decidín que en lugar de publicar os datos como un dato no servidor web, o que facía era, cada vez que lía un dato novo, mandalo directamente a un servicio externo. Porque deste xeito xa non tiña que preocuparme de ter eu que ter acceso ao dispositivo, sino que o dispositivo tiver acceso a internet, que é moito máis sinxelo, porque así non teño que abrir portos, nin ter ninguna outra historia, é máis fácil traballar con ele. Aquí é como queda en vivo montado. Este é a fonte de alimentación, este é o SP32, e aquilo dali é o que mide a intensidade de corriente. Basicamente, non sei onde teño o cursor, pero bueno, o que fai iso é medir cantos son os amperios que están pasando polo cable en cada momento. É algo que non ten nin que tocar o cable de corriente, o sea, con que pase a través xa está. Entón non hai nin que quitar os cables do cuadro. Vale, agora xa teño isto, como lle digo ao coche canto ten que cargar. Pois, primeiro, empecéi por, vale, pois leo os amperios, desde a app do móvil cambio. Isto aos 5 minutos aburreste, porque, bueno, non ten moito máis. O seguinte que fixen foi pasar isto a un pequeno script que cada vez que leera os amperios o mandase directamente a API. Pois fixen un pouco de control de errores, bueno, que se houbera un timeout ou tal, pero ao final, pois todo isto require ter o meu portátil encendido e conectado á rede, o sea que
non é o máis user-friendly, non? Entón, que fixen? Pois, ese cargara o cargador, se falara directamente o batímetro con algo, co vehículo. Pois, este é o mítico meme de por que Docker existe. Entón, bueno, a idea ao final é que sexa directamente o cacharro o que fale co vehículo. Para iso, o que fixen foi, usando o que dixen antes, un backend en Rust que cada vez que o batímetro ten unha medición nova, cada 2-3 segundos, o que fai é, bueno, cada 2-3 segundos porque o que fixen co batímetro é fixen todo nun único fío, entón non espera a que termine request, o sea, espera a que termine request antes de facer outra medición, porque senón tampouco ten sentido que tarde máis en... No meu caso, como non teño problema de enerxía, porque non usa baterías neste caso, mas no que están enchufada a corriente non teño problema de que consuma un pouquiño máis, un pouquiño menos. E non estamos falando aquí de miliamperios, en algo que son múltiples amperios. Entón, fixen un backend con Rocket para facer isto, que o que fai é escribe todo nunha base de datos SQLite e ao final renderiza un... Bueno, tamén ao final era hasta fixen que renderizara un SVG para ver o consumo do fogar. E vin con isto algunhas outras cousas interesantes, como por exemplo que cando salta o motor de auga pega un pico de tensión así nun momento e despois sigue. E iso parece non afectarlle a nada, non sei. Entón, bueno, ao final comuniquei no CAPI do fabricante porque, aínda que non me gusta, o ideal sería velo cambiado, como vos contei, no cargador directamente, falar co coche. Eso era bastante máis complexo de levar a cabo en primeira instancia. Entón, fixino de forma xenérica. Este backend implementa todo en un... Bueno, casi todo, nun middleware que cada vez que recibe unha petición fai o que teña que facer só implementando estas dúas interfaces en Rust, que tampouco vos vou entrar en detalle, pero basicamente son 5 cousas que calquera que vaya a facer un cargador ten que implementar, que un estado, quero cargar cousas, quero pedir X amperios, e despois, por outro lado, comprobar onde está o coche e se está cargando. Ao final, isto é un pouco o como se ve en directo. Faltame poñer, por exemplo, que na visualización tamén se vexa cal é a carga do vehículo por separado da carga total, e así tamén se podería ver, pero a verdade é que acabaseme de ocurrir agora. Entón, bueno, hasta aquí o que levei facendo é, bueno, primeiro, Rust é unha boa idea para isto, na miña opinión, sí, moi fortemente, porque tanto a nivel de tempo de desenvolvemento, ao final, todos os errores que se collen en tempo de compilación son erros que non tes despois. No caso concreto do microcontrolador, pois é moito máis sinxelo, na miña opinión, facelo con isto que facelo ca interfaz de C++ que dá o fabricante. E ademais, xusto neste caso, Expressive sí que dá soporte a implementación en Rust. Entón, bueno, está bastante ben. A nivel de tempo, isto levou aproximadamente un mes. Entón, claro, vas a estar aproximadamente un mes facendo isto, está un pouco tolo. Eu, o mellor, sí, pero que os fabricantes de cargadores poderían facer isto, que costa pois os 60 euros que me costou o cargador de AliExpress, máis os 4 ou 5 euros que me costaron o resto de componentes. E aínda estás a 500 euros do cargador comercial máis barato que tes. Non sei canto cobrades ao mes, pero en 10 cargadores, en 20 cargadores, te amortizado. O sea, é unha cousa que eu non entendo por que isto non é algo que este agora mesmo no mercado. Traballo futuro sería, por exemplo, poder publicar os datos dos datos de enerxía por algún estándar de domótica para poder facer cousas tamén con iso. Sería o ideal. E o ideal sería implementar o cargador o cargador que implementa o estándar chulo, o que de verdade fala co fabricante con XML. O problema disto é que existen cargadores de vehículos eléctricos open source que falen XML sobre Ethernet e que implementen todo isto. Entón, por que fixen eu isto? Porque non usan o que eu consideraría que é hardware embebido. Para min, hardware embebido é o que di a Wikipedia aquí, que son dispositivos ou máquinas que normalmente non se pensan en eles como ordenadores de propósito xeral, que teñen normalmente problemas de tempo ou de memoria.
cando estes aparatos como Tux EBSI ou Open EBSI, o que usan para toda a maquinaria de control co vehículo é unha Raspberry Pi 4 ou 5. E na miña opinión, unha Raspberry Pi 5, a nivel precio, estamos falando xa de algo comparable a un ordenador de segunda mão en según que casos. Isto é unha screenshot de YouTube. Entón, se o estás comparando con un ordenador real, isto é embedded, non sei. Hai límites, non? Entón, claro, si xa só a Raspberry che vale $60 ou 60 euros máis ou menos, cando o cargador inteiro está costando 70, neste caso, pois é difícil de xustificar usar unha Raspberry para poder ler e escribir XML. O sea, a razón pola que se está usando unha Raspberry aquí é porque é moi sinxelo usar Python para ler XML e escribir XML sobre Ethernet. Pero isto podelo facer con hardware máis específico. A cuestión é que nadie o fixo porque é máis complexo de facer, porque non está feita a librería. Falábamos antes de, volvendo atrás, o tema de side projects, estas eran as historias que dixera eu. Daqui eu saco, desta experiencia con este proxecto, saco estas outras reglas. O primeiro é ter todo baixo control, salvo a única cousa que estés aprendendo. Eu creo que o ideal é que este todo atado, que non haxa incertidumbres, salvo na única cousa que queres facer. Eu quería aprender Rust, Rust Embedded, entón todo o demais sabía usalo. Ir pouco a pouco, porque facer pequenas iteracións, en lugar de darte un atracón inicial e ir dando paso a paso, tamén te axuda a ver que non son retornos decrecentes. Non é que empezaras facendo moitísimo e despois cada vez é máis difícil xustificar porque sigues metendo tempo no proxecto, senón que tes unha medida de canto de útil é cada iteración que estás dando, non? E de esa maneira tamén ves que cada cousa que faz vai facendo algo que sigue sendo útil. E logo, en conclusión de isto, non reescribir cousas que xa funcionen, porque, aínda que sexa ideal un poquinho mellor cambialo, pois tampouco vas a gañar nada seguramente con iso, a menos que sexa algo moi específico, e vas a perder tempo que é, na miña opinión, o máis importante nun side project, porque a velocidade é o máis importante. Canto máis consigas facer dun side project ao principio, mellor, porque a motivación é o primeiro que se perde, porque vas a ter outro side project, vas a ter outras cousas que queiras facer, e todo o que podas conseguir ao principio, sobre todo se vas iteración a iteración, e cada iteración é, o sea, cada cousa que fagas aporta algo ao proxecto, pois non se perde. Si te pegas un atracón e te quedas a metade, pois ao final non fixeche nada. O sea, fixeche moitas cousas, pero non quedaron nun estado que funcione. E eu creo que a última é non só usar recursos que teñas, sino os recursos que vayas a usar que teñan sentido económico, porque si en lugar de usar un SP32 usas unha Raspberry e despois se rompe, ao final tes un side project que non vas a seguir usando porque non vas a volver a meterlle 60 euros a ese side project. Sin embargo, si realmente algo que este dentro do coste económico que deberá de ter, é máis sinxelo que ti mesmo podas seguir reparando e xustifiques ese gasto. Hai unha charla respecto disto que se chama Choose Boring Technology do Wikipedia Dev Summit de 2018 dunha persoa que se chama Dan McKinley, que me parece boísima respecto de precisamente isto de non estar todo con tecnoloxía nova todo o tempo, que creo que é algo que nos gusta, pero que ao final fai que te enfoques menos en que facer de algo, non sei. Hai un balance que facer. E como último unha reflexión do tema este do hardware, de que moitas veces cando estamos programando, eu falo tamén desde o punto de vista profesional, estamos con ordenadores relativamente caros, porque estamos nunha industria que está máis ou menos ben, facemos aplicacións, facemos cousas que funcionan moi ben nas nosas máquinas, e despois van a ordenadores de usuarios reais, donde o mellor o presuposto que teñen para cada equipo é a metade ou a cuarta parte, e van lentas ou non funcionan ou teñen problemas de rendemento, de funcionalidade, do que sexa, porque realmente non estamos pensando nese usuario final, en ese coste real que teñen as cousas. E eu creo que a eficiencia é algo que tamén é importante, porque, por exemplo, no caso dos cargadores, agora veredes que en distintos sitios por toda Europa se están poñendo cargadores en as cidades. Cada un deses cargadores ten dentro un Raspberry Pi. Isto é así porque de feito non só os proxectos open source, sino que Wallbox, por exemplo, tamén fai isto. O sea, que, claro, é moi interesante porque así podes ver canto se cargou dunha maneira que é un pouco máis sinxela para eles de programar. Pero, ao final, todas estas Raspberry Pis que están por toda Europa
para construílas tivemos que minar materiales no Congo que os nenos do Congo colleron cas súas manciñas para un hardware que se está usando o 2%, o 10% como moitísimo no mellor dos casos, non? En lugar de eso podríamos estar usando chips de un décimo de tamaño físico con moitos menos recursos, moito máis eficientes en termos ecolóxicos tamén. Porque senón estas Raspberries podrían igualmente estar minando bitcoins e serían igual de eficientes. Non sei. E hasta aquí a charlas das preguntas.
Ok, pues muchas gracias.